No domingo mayor de este domingo, 10 de marzo de 2019, a Globo vi exhibir o filme Liña de Frente. O filme de 2013 tem unha duración total de 100 minutos. O domingo maior de hoxe vai ao ar logo depois de máis unha formación de paredao no Big Brother Brasil 19, por volta da meia noite. Liña de Frente filme sinopse, Phil Brauker é un ex-agente do Departamento de Combate a Narcóticos dos Estados Unidos. Ele decide se mudar coma filla para unha cidade pequena do interior. O objetivo de Phil é buscar un pouco máis de tranquilidade para criar a súa filla, distante da loucura e da violencia das grandes cidades do país. Mas como pasar do tempo, Phil descobre que a cidade en que escolhe morar coma filla não é tão pacata quanto ele pensaba anteriormente. Assim, ele descobre coisas obscuras do lugar e acaba tendo que enfrentar un grupo de traficantes poderosos. Elenco: Jason Statham, Kate Bosworth, James Franco, Frank Grillo, Rachel Lefebvre, Winona Ryder e Isabela Vidovich. Direzao de Gary Fleder, Beijos que matame coisas para facer en Denver, Roteiro de Sylvester Stallone, Os embalos de Sábado continuame Oscar, Miña filla quer casar, Género, Asa o país, Estados Unidos, Liña de Frente, 2013, Trailer.